Bueno, a verdade é que despois de escoitar a portavoz do Partido Popular non podo dicir máis que aquilo de mi madriño que nos espera. Porque siguen insistindo no verlo. Un orzamento que directamente está facendo máis desempregados e máis emisión social, e resulta que para vostedes está todo perfecto. Non hai ningún mínimo autocrítica, pero non só iso. Ademais, vostedes malinterpretan o que fai a oposición e fan análisis de texto das emendas da oposición. E un análisis de texto errado, porque non dixen aquí que non servirán para nada, dixen que non iban a erradicar a pobreza, porque é certo. A única forma de erradicar a pobreza neste país é cambiando as políticas xerais do Partido Popular. E as políticas xerais pasan por modificar os dictados que veñen desde a Troika. Vostedes son os meros chupatintas da Troika. E fan o que diga a Troika. E non ten ningún criterio. E a pés justillas executan as políticas suicidas coa xente que fai a Troika. E, por tanto, eso é o problema do Partido Popular. Se non queren escoitar a realidade, pois habrá que decirles. Pero despois manipulan as cifras. Vostedes son capaces de retorcer as cifras hasta o punto que lhes interese para dicir que son mellores que antes. Señor presidente, continuamos con a mesma dinámica de sempre dos maleducados da bancada do Partido Popular que impiden parar a este portavoz. Continuamos. Si non temos presidente, o presidente está ausente. Vou a facer cuestións que xa un momento. O presidente está porque está, entón te escucho. Sí, claro, para defender o Partido Popular, permitirle que faga que quere o debate para que... Eu sei moi ben como moderar o debate. Colabore vostede que é o que ten que facer. Colabore vostede, sí, señor. Vostede, entre as panxoliñas da presidenta e a existencia do actual presidente, estamos ameados. Vou a poñer encima da mesa os datos. A señora Marta Rodríguez mentiu, como minte sempre. Desde o 2009, 258 millóns de euros menos en servicios sociais. Un 9% menos en políticas activas de emprego. 5 millóns menos en formación para desempregadas. Un 15% menos que o ano pasado. En fomento de emprego nas poboracións locais, 8 millóns de euros menos. Un 35% dos dependentes valorados sin ningún tipo de prestación. Eso sí, despois vostedes lle chaman a conxelar as partidas en servicios sociais, lle chaman garantizar ou blindar. O están blindando recortes do 2009, 258 millóns de euros menos. Por tanto, estamos ante un drama que vostedes son incapaces de parar porque vostedes solamente fan o que lles manda a Troika. E cando falamos de políticas de emprego, non nos sirve aquí que nos falen dos obradoiros de emprego. Eu xa expliquei varias veces. E volvo a explicarlo porque a xente ten que coñecer o que son os obradoiros de emprego. Un obradoiro de emprego, en teoría, ten que ser un lugar donde a xente desempregada vai, se forma, recibe uns cartos para poder ter máis capacidade para empregarse no futuro. E neste país, 50 obradoiros de emprego entregados no 2013, según a documentación que a propia conselleira fixo chegar a este portavoz logo nunha pregunta escrita, eses 50 obreros de emprego, a maioría son carpintería, albañilería e xardinería. Todos sabemos que neste país o sector da construcción é o que máis emprego está dando. E, polo tanto, tomando un criterio realmente coherente, desde a Consellería fomentamos obreros de emprego de albañilería para que os albañís que están todos no desemprego continúen desemprego e, en demorecima, formemos a máis albañil para continuar no desemprego. Cal é o objetivo dos obreros de emprego deste país? Tapar as carencias e as miserias dos concellos. Ocupar a desempregados en traballos que venían de facer funcionarios públicos dos concellos. E despois nos atopamos como estes obradoiros de emprego para a formación acaban, por exemplo, rehabilitando as casas de concello, facendo novos xardins, rehabilitando as ruas, cando eso teñen que facer traballadores de verdade. E vostedes non. Vostedes non. Vostedes utilizan os obradoiros de emprego para facer clientelismo. Donde están os obradoiros de emprego que en realidade dean formación a xente naqueles sectores que están generando emprego? Donde están os obradoiros de emprego para reciclar os nosos profesionais desempregados? Non existen. Vostedes, os obradoiros de emprego que conceden os concellos que son os que solicitan, teñen que ver simplemente con aquelas carencias que ten o concello por incapacidade e a situación económica que vostedes están provocando de recortes e que fai que os concellos non podan cubrir os seus servicios. E para cubrir os seus servicios, o que fan é obradoiros de emprego, e chamarlle obradoiros de emprego e oportunidade de empregabilidade a iso é mentir e faltar a verdade. Por tanto, nós estamos en contra de ese modelo. E despois poñemos encima da mesa o tema de xuventude. Vostede está en contra aquí de que poñamos un plan de mobilidade segura. Neste último mes se siguen morrendo os mozos e mozas nas noites dos fines de semana. E, por tanto, algo habrá que facer. Non podemos mirar para outro lado. E se ríen vostedes tamén da nosa emenda para a sexualidade segura.
¿Saben ustedes cuáles son las nuevas cifras de contagios por enfermedades venéreas del país? ¿Saben cuál es la realidad? No. Ustedes lo único que hacen es gastarse 500 000 000 de euros en ese plan de fomento. Da Natalia le dice, depende de ti. Depende de ti ter fillos. Y después de ter fillos, ese depende de ti, no va a tener empleo, no va a tener colegios públicos. Si se queda en ese empleo, te voy a quitar las tarjetas sanitarias, vas a tener que pagar los comedores, no te voy a pagar los libros de texto. Depende de ti ter fillos, que después de usar el Partido Popular, os condenaré a pobreza y a miseria en este país. Ese es el modelo del Partido Popular. Gracias.